Durante todos aqueles días, non deixei de preguntar que podería rematar gañando con todo aquilo. Un poquinho de gloria que todo o mundo acabaría por relear. Notoriedade quizáis pouco máis. O que pedían eran imposibles. Hai que ser dunha pasta moi especial para xogarse a vida ou a liberdade, sí, pola defensa duns ideais. E máis pola defensa daqueles. Eu coñecín xente que xogara a vida por cartas, por unha aposta ou simplemente por gañar o xornal. Ou xente que o facía por chulería, por darse a valer. Pero nunca alguén que o fixese por unha idea. No modo de ver, non hai nada malo en pelexar por unha idea. Ao contrario, pode haber na idea pola que se pelexa. E a todos nos veñen á cabeza unhas cámaras. Pero as deles non eran desas. Ou eu quero creer que non o eran. Ainda que se me permiten, eu niso preferiría nin entrar nin sair. Enténdalo. Podería comprometerme. E non quero. Bastante tempo xa con isto, o meu. É absurdo intentar mudar o mundo así. Todo a ver. Como se unha partida de cartas se gañase ou se perdese nunha soa xogada. O máis que podemos facer é mudar cousas pequenas. Nunca todo en conxunto. Ademais, para que? Non sabemos o que viría se o mundo cambiase tanto como algúns quixesen. Mire os comunistas en Rusia, ou a Hitler, ou a Mussolini. Queres saber o que fixen eu na guerra? Na mundial, non na nosa. Roubarlles o wolframio aos alemáns que fabricaban canóns e darlle aos americanos para que se desfixesen dele. Como tiñan dabondo, tirábano ao mar. Fixe, isto que non se saiba, podería causarme problemas en España se se soubese. Os auténticos revolucionarios somos nós, a xente da pé. Non contribuyo eu á redistribución da riqueza roubando carteiras. Pois iso, se todo o mundo soubese facerse con elas, coa limpeza, por favor, eu non habería que mudar nada. Só as carteiras de peto. Ou non? Por que de prata? O que? As máis. Mellor que se sean de prata que de ferro ou latón. Por que non de ouro? Para eso tería que ser o mellor. E non o es? No, sempre hai outro mellor. Iso debe o é, no? O que? Que haya outro mellor? Ser ou non o mellor é secundario. O importante é ser bo. Sabes quen é? Sei.
Foi de que mo aprendín todo. Algún día terei que poñer escola como fixo él. Non é un oficio moi noble, pero é antigo e non deberíamos deixar que se morecese. Querías aprenderme algo? Non todo o mundo vale. Por probar? A ver, ensíname as mans. Oi! Con semellantes tapas estarías mellor de revolucionario. Nobre labor do home que eu nunca exercería, pero que tamén habría que facer por conservar.